Pontevedra acollerá 10 eventos deportivos extraordinarios neste 2018. O primeiro xa tivo lugar a comezos deste mes co campeonato de balonmán e a este seguiránlle máis citas deportivas vencelladas coa loita, o waterpolo, a natación, a orientación, o tenis de mesa, o tenis, o triatlón, o squash, as carrilanas e o piragüismo. Resaltar esa fortaleza que nos dá a celebración dos eventos deportivos como cidade, como posicionamento da cidade de Pontevedra e que sirve logo para dar a coñecer fora, é dicir, eu creo que eso é innegable, non? E o número de persoas que movemos en Pontevedra a través dos eventos, creo que non hai cidade en España, é dicir, sobre todo do noso tamaño, incluso máis que o faga, non? Así tamén as propias federacións españolas e galegas, pois así o manifestan cando miran para Pontevedra para celebrar eventos, non? Estes eventos deportivos traerán a Pontevedra alrededor de 40.000 persoas en 2018. 3 destas competicións servirán para testar os circuitos e instalacións internacionais do 2019, como por exemplo o Campeonato de España de loita, que terá lugar neste ano e que será toda unha proba de cara ao Europeo de Júnior que acollerá Pontevedra no 2019. Logo temos o Campeonato de España de triatlón longa distancia, que é ese test de cara pois ao Mundial que se vai a celebrar no 19, o festival, e que este ano se desenvolve en Dinamarca. E logo tivemos tamén o Mundial de balonmano, o Campeonato de España de seleccións de balonmano, que desde logo nos serviu moitísimo de test e como experiencia para a celebración dun Mundial Júnior e para aprender moito, non? A repercusión económica de todos estes eventos é moi importante para a cidade. Por exemplo, co Campeonato de España de seleccións territoriais e o Memorial Domingo Bárcenas, a cidade de Pontevedra contou no mes de xaneiro unha época do ano baixa turísticamente cunha ocupación do 70%.